Reparto de puntos no Manuel Rivera entre o Racing e o Baracaldo. E primeiro cabezazo alto de Kiko, xogador local, que estivo a piques de marcar en distintas ocasións. A réplica dos visitantes con este tiro de Astiazarán. Javi e Kiko levaron a iniciativa por parte local. Veréis unha das xogadas clásicas. Centro de Javi, remate de Kiko, balón fora. De novo Javi, un dos homes máis activos, vai roubar ese balón, pero non atinará a hora da verdade. De novo Javi recibindo ese balón e disparando a porta. Atención a esta xogada que puido significar un tanto para os locais. O balón chega a Mitchell, que dispara ao pau. A réplica do Baracaldo neste contraataque de Astiazarán e detención do gardameta local Josu. Atención ao lanzamento da falta, aviso de Las Heras para don de Josu. E seguimos no primeiro tempo, a réplica do Racing con este cabezazo de Ramos, Frouxo. De novo Javi en acción, banda dereita, centro e Kiko tentando sorprender. O Baracaldo xogaba moito contraataque, sorprendía a defensa local, como nesta acción individual de Dani, que acabará tirando Frouxo. E así chegábamos ao remate dos primeiros 45 minutos. Oportunidades claras para o Racing que non conseguiu marcar. Xa na segunda metade, Javi, Kiko e atención ao penalti sobre Bullo. Así o sinalou o colexiado cando menos Barrenechea Montero. De novo a repetición, Bullo trabado por un defensa. Lanzamento a cargo de Mitchell, que conseguirá o primeiro tanto para o conxunto local. Dese xeito, querémolo tanto repetido. Renacían as esperanzas para os afeccionados do Racing que esperaban a victoria. Sen embargo, chegaría un penalti a prol do Baracaldo nunha xogada que estamos a ver nestes momentos. Velaí, Dani como xoga, toca coa man maneira desesperada, o balón acaba dentro, pero xa pitara o colexiado Barrenechea Montero. De nova repetición, a man clara de balón que acaba nas mãos. Polo tanto, lanzamento a cargo de Martín e o empate un que subía o marcador. Un resultado que sería logo definitivo. E precisamente, con este gol, o Racing deixou moitos ocos na súa defensa. A oportunidade agora para Uriarte. E o contraataque que funcionaba espléndidamente. Las Heras que non atina a marcar. Prácticamente todas as oportunidades para o Baracaldo xogando o contraataque. Agora Uriarte fora, por pouco. Os nervos que facían mella en Josu, o gardameta local que recibía cartón amarelo. Agora a oportunidade para a nova fichaxe do Racing, para Xoán Manuel, que dispara deste xeito alto. Remataba o partido co enfado de Josu. E aí como protestaba foras de xogo en algunhas accións de ataque do Baracaldo, e finalmente ten que ser separado polos seus compañeros. Final en Ferrol 1-1.